A Asociación de Amas de Casa de Ribeira, en colaboración co Concello, volve a organizar por terceiro ano a Ruada do Traxe Tradicional Galego. Comezará xa ás 5:30 da tarde coa animación musical polas rúas de Ribeira a cargo de Taume. Será ás 7 cando a ruada, integrada por preto de 200 participantes, percorrerá as principais rúas do centro de Ribeira ata a Praza do Concello, onde ás 8 comezará a gala. Vamos a comezar ás 5:30 da tarde amenizando as rúas de Ribeira co grupo Taume, que nos acompañarán despois ás 7 da tarde á Praza do Concello, mentres todo o grupo da ruada imos a saír dende o auditorio, pasando polas rúas de Ribeira ata a Praza do Concello. E allí na Praza do Concello, ás 8 da tarde, vai a ter lugar toda a mostra destes traxes tradicionais. Participarán neste encontro numerosas agrupacións de música tradicional, así como a Asociación do Traxe Galego de Santiago. Os gaiteiros de Taume, que xa anunciou Antía, irán as nosas cantareiras, despois vai un grupo de Taume, unha asociación de veciños de Laíño, un grupo de revolteiras, despois temos participantes en grupo, chamámoslle nós os participantes en grupo, que son as nosas socias, a xente de Ribeira que se quer vestir, e tamén vai a vir a Veloura de Cespón, as Xibalbeiras de Corrubedo, que son de amas de casa, Nunca é tarde de Boiro, as Garridiñas, que son de Castiñeiras, tamén son de amas de casa, Riparia, Abranova, e a Asociación do Traxe Galego de Santiago. Dende as amas de casa animan a cidadanía a participar ataviados con componentes de traxes tradicionais. Nos o que nos gustaría que todo o mundo que acuda á ruada, que vayan vestidos con algún tipo de símbolo galego. Non decimos que vayan cun traxe de gala ni nada, pero bueno, temos moitos traxes bonitos, os de pescantinas, os de cotío, quero dicir que son traxes como máis, que son, para min son moi bonitos, pero son totalmente distintos. Entonces, en principio, o que quero é animar a todo o povo e todo o que se queira estar con nós a que participe desa maneira, se pode ser. Ademais da exhibición do traxe regional, durante a xornada instalaranse na Alameda postos de artesanía galega.